Ola, bons días a todos, a todas, bons días como sempre a todos os ribeirenses que nos queren escoitar a esta hora do que é a comisión que celebramos todos os días para seguimiento do COVID-19, do coronavirus, no que queremos dar ánimos e, sobre todo, unha vez máis, falarvos da importancia que ten de quedarse na casa, de que o virus quede fora e, estando nós na casa, protegemos aos nosos e protegémonos nós mesmos. Como sempre, reconocimientos e agradecimentos. Neste caso, a Manpatén, que nos donou material para facer kit de máscaras que son entregados en este caso na súa unidade á policía local, que continuamos cas tarefas que é de entrega de material. En este caso antes se entregaba a negocios que siguen abertos e que tamén os seus traballadores poden coller algún risco de contraer a enfermedade, neste caso a astilleros da Guiño e o Cádiz, e creo que temos a boa noticia de que mañán estamos en disposición pois prácticamente os traballadores que siguen facendo que podamos cubrir esa necesidade con máscaras ou con mascarillas. En desinfeccións, pois comenzamos unha nova desinfección, aparte de todas as que estamos levando diariamente por todos os lugares de risco, pois o que é o parking da Lonxa. Isto é así para que poda seguir prestando os seus servicios e todos os días ás 9 da mañá o Concello irá a desinfectar o parking que teñen pois o servicio basicamente aos pequenos compradores. Por outra parte, decir que con respecto á repatriación en estos momentos xa a delegación da Xunta está en contacto con aqueles ribeirenses que se encontran en lugares tan alonxados como Sudáfrica ou como o que é Australia, non? Decir tamén que temos xa desde o día de hoxe cursos online de o que aula CEMIT, é dicir, a aula de informática, que todo aquel que os poda seguir e apuntarse, pois ten que ir ao que é cemit.ribeira@xunta.es, cemit.ribeira@xunta.es. E, por outra parte, decir que aumentamos xa o servicio que estamos dando aos colexios, de darlle o que é o material escolar que nos demandan. En este caso, xa temos pois o Colegio de Olveira, o da Guiño, o grupo e Frións, e se mantén contacto co resto dos centros para o que é darlle este servicio que creo que é importante, pois que contribuamos en este momento tamén ás labores que está facendo a educación para que os rapaces non perdan este trimestre. Por outra parte, temos os vídeos de ánimo. Este caso temos a José Ramón González, un dos irmáns José Ramón e Fran que xogaban no Deportivo, o primer galego que collía nas súas mans unha Copa do Rei que era entregada a un equipo galego, en este caso ao Deportivo da Coruña. Como sabedes, José Ramón foi xogador, entre outros, do Compostela e do Deportivo, pero para que ninguén se me poña celoso, tamén saleu das filas do Carreira Club de Fútbol, non? Ao que, por certo, tuven a honra tanto de xogar como de entrenar en juveniles. Por outra parte, unha actriz galega, que sabedes que está participando en esta película que está sin estrenar, que ten que ver ca Isla do Sálvora, que ten tamén algo que ver co que son as heroínas e aquel afundimento do Santa Isabel, Nerea Barros. E por outra, un de os toreros máis famosos que hai, Óscar Igares, que tamén quixo pois estar con todos nós en estos vídeos. Eu non teño máis que decirvos, o que eles creo que extractan en eses 30 segundos que nos dan é o verdadeiramente importante, quedarse na casa, lavar moito as mãos e facer todas as recomendacións que nos teñen dado quen sabe desto e quen está intentando velar pola nosa salud. Así que a todos moitas gracias e hasta mañán, no cual retransmitiremos xa desde o noso domicilio. Así que arriba Ribeira, ánimo, que entre todos vámoslo conseguir. Hola amigos, veciños e veciñas de Ribeira. Son José Ramón. Aquí levamos 15 días de confinamiento. A verdade é que se fai duro, difícil, pero temos que seguir as normas, as pautas que nos indicaron. Anímoos a que sigades as mesmas. Un saúdo para todos. Ola Ribeira, ola Castiñeiras,
hola Guiño, hola Currubedo, hola a todos, hola Palmeira, que se me olvida Palmeira, mátanme. Bueno, e todos os pequenos recunchos desa costa que eu amo tanto, e desa terra que é a miña terra, que tanto disfruto e que tanto disfrutei e que tanto quero disfrutar de novo. Sabedes que son, bueno, non nacín alí, non son dalí, pero síntome ribeirense, síntome de Castiñeiras. Bueno, engendráronme en Castiñeiras alá meus pais. Que vos vou contar? Bueno, adórovos e adoro a vosa terra. E teño unha mensaxe moi importante que darvos. É larga, non sei se vos la van cortar, pero é longa, sí. Disculpade o meu galego porque levo moito tempo en Madrid e a veces cóstame atopar as palabras exactas falando máis ou menos rápido. E a veces fago pequenos castelanismos. Bueno, o que vou. Non se pode sair da casa. Estou en Madrid e isto non é ningunha broma. Intentarei non emocionarme neste vídeo, ainda que vai ser moi difícil porque sei que estou falando para a miña terra e quero que todos se protexan. Todos vos debedes protexer, porque protexervos a vos é protexer a xente que queredes. E aquí en Madrid estou vendo moita xente que quere a outra que a está perdendo. E isto non é ningunha broma. Hai xente no hospital que ten a membros da súa familia no hospital e aparte o resto da familia está enferma na casa. É moi delicado. Non é unha broma, temos que quedar na casa e temos que seguir como se fóramos auténticos frikis as medidas de prevención. Hola, amigos de Barbanza en Ribeira, soy Óscar Igares y quiero asomarme a esta pequeña ventanita para mandaros un mensaje, para deciros que en estos momentos en los que todos queremos ayudar, la mejor manera que podemos hacerlo es quedándonos en casa. Así que, por favor, quedaros en casa. Nosotros nos quedamos en casa. Un beso muy fuerte a Coruña y mucho ánimo, mucha salud y saldremos de esta, pero todos juntos. Gracias. Este é un conto que pasou fai moitísimos anos. Fai tantos que xa nin quen lle acorda. Foi na sabana africana. Había unha manada de elefantes e con eles había un elefantiño pequeno que se chamaba Baluba. Baluba era moi impulsivo e sempre quería ter a razón. E cando lle pasaba algo sempre se enfadaba moitísimo e non atendía nunca aos consellos de seu pai e de súa nai, que lle dixían: Baluba,
relájate, tes que pensar, espera, para un pouco, pensa. E Baluba non lles facía caso, porque o que quería era sempre salirse coa súa. E un día foron ao río, a Baluba gustaballe moitísimo nadar no río. E chegou ao río e meteuse na agua e empezou a bucear. Claro, sin querer, caeuselle un dos ollos ao fondo do río. E Baluba púxose nerviosísimo. Non era capaz de encontrar o seu ollo. O ollo foi hasta o fondo e non o daba atopado. Entón, claro, empezou a poñerse nervioso, empezou a patalear cas patas, empezou a facer así cas orellas, e púxose moi nervioso, e canto máis se movía, máis o fondo do río se volvía opaco, cubreuse todo como se fora de unha niebla, e non se podía ver o fondo. Desde a orilla, o resto dos animales dixíanlle: Baluba, anda, ponte tranquilo, estate quieto. E non había maneira. Canto máis se poñía nervioso, máis se movía e máis enlodaba todo o fondo. E así non iba a encontrar o ollo. Desde a orilla gritabanlle todos, o cocodrilo, o seu pai, súa nai, todos lle estaban gritando: ponte tranquilo, porque se non te paras quieto, non vas a encontrar nunca o ollo, tranquilo. Baluba escoitounos, pero dalá, e fixolles caso, púxose quieto, púxose tranquilo. E a agua, que seguía correndo polo río, foi levando pouquiño a pouco a niebla, foi levando todo o lodo e todo volveu ao seu cauce. Entonces, alá no fondo do río, cando xa todo estaba clariño, apareceu o ollo. Baluba pudo recollelo, poñelo de novo, e douse de conta que, ás veces, para solucionar un problema, só hai que parar, esperar, e a agua se volve todo ao seu sitio. Embruja el murmullo del río y del monte, con lluvia de mayo me quiero mojar. Voy a correr como el lobo en la noche, pretendo sentir toda tu inmensidad. Me guía la luz de un rayo de luna, la clara del alba al amanecer, me llena de vida toda la hermosura de esta tierra verde que prendo a querer. Quiero saltar de la rama de un roble, gritar tu nombre y echar a volar. Tengo la fuerza del viento del norte y esa bravura que viene del mar. Murmullo de tierra, de arena de nieve, hace tan pequeño lo poco que soy, que a veces me alienta y otras me hiere. Yo vengo de ti
sé dónde voy. Quiero saltar de la rama de un roble, gritar tu nombre y echar a volar. Tengo la fuerza del viento del norte y esa bravura que viene del mar. Quiero saltar de la rama de un roble, gritar tu nombre y echar a volar. Tengo la fuerza del viento del norte y esa bravura que viene del mar.
Se encuentran en las vías y espacios públicos que de manera inmediata se dirijan a sus domicilios y permanezcan en ellos. Nos encontramos ante una emergencia sanitaria grave que necesita la colaboración de todos. Se requiere a los ciudadanos que, sin causa justificada, se encuentran en las vías y espacios públicos que de manera inmediata se dirijan a sus domicilios y permanezcan en ellos. Nos encontramos ante una emergencia sanitaria grave que necesita la colaboración de todos. Vale, venga, chao.